Reto culinario definitivo entre dous titanes da cociña. Pero eu estou absolutamente impactada. As imaxes que acabamos de ver son reales. Non teño palabras. Cos cochiños por ali, pola cociña, perdidos. Eso é inteligencia artificial ou é? Subindo a cociña ali, para acariñalo. No, increíble, eu de verdade maravilloso. que agardo que fa unha serie en Televisión de Galicia disto, por favor, porque que eu estaba absolutamente impactada con esas imaxes. As imaxes son impactantes, sí. Bueno, e agora temos que irnos ata Melide, porque ali estáse a celebrar un encontro, unha xuntanza moi especial. Xa non polo número de asistentes, que son uns 1000 asistentes, senón pola fin da xuntanza, porque é homenaxear as mulleres do rural. Que importante. Eu considérame, Adri, muller do rural, porque eu son do Santo, unha aldea moi pequeniña, de 30 criado habitantes. por mulleres do rural. E claro, eu rodeada de mullerazas que levantaron e que sacaron adiante familias enteiras. Así que hoxe, con todo o motivo do mundo, estamos ali coa nosa compañeira Hilda. Boas tardes dende Melide, donde hoxe están aquí reunidas 1000 mulleres do rural. Estamos con Aurora, que tienes a que organizas isto. Sí, somos da Asociación de Mulleres Rurais de Melide e temos aquí a unhas 40 e algo asociacións de todo Galicia. De todas partes, eu xa fichei as de Cedeira por aí. Pois sí, de toda Galicia e o rural, que tanto é o mar como a terra. E nada, estamos moi contentas de ter, porque somos 1007 persoas hoxe aquí. Moitas non poideron vir, pero para o ano aquí estarán. Hoxe aquí hai comida, festa, premios, son moi importantes estos premios que se entregan. Sí, damos unhos premios Mulleres con Luz a asociacións que o merecen polo seu traballo durante todos estes anos e concretamente tamén a unha muller do pobo de Melide polo seu traballo e o que anima a asociación. Trátase de poñer en valor a muller rural galega. Poñemos en valor a muller rural e queremos darlle visibilidade. Visibilidade para que se teña en conta e que o rural se teña en conta cada vez máis. Oíchedes, pero aquí eu vexo que algún home tamén se vos colou. Sí, porque aquí son todos benvidos, tanto homes como mulleres. E además algún estáio pasando moi ben, Sí, de eso se trata, de que o pasen todos ben, de que creen lazos de unión e conocerse e dar ideas uns a outros. De feito, voume meter por aquí un pouco polo baile, porque a xente por aquí está yo pasando moi ben, Está de lo pasando bárbaro. Estupendo, estupendo. Verdad, hai que mover un pouco o esqueleto. E sobre todo despois tomar un pouquiño viño. Claro que sí, claro que sí. Bueno, e vamos ver porque, ves, ti Colachi está aquí, Isto xera de mulleres, Colachi. Sí, moito. Estás na túa salsa, non? Estás na túa salsa, Colachi está na festa. Este é o meu. Pasa lo bárbaro, xa vedes que aquí hai moito ritmo e vamos quedar bailando porque a tarde préstase a iso. Que ben o pasan, Adri? Así Vaya dá gusto, bailes, así dá vaya gusto. bailes. Teño unha mala noticia que darche, Adri. Só unha. Non sei canto tes aforrado, pero Pouco.